Hola, boas tardes, vale? Vamos a empezar co especial 12. O especial 12, como xa veño falando toda a semana, vale? Trata sobre a felicidade, vale? A felicidade, o sea, perdón, a soledade. A soledade deseada ou a soledade non deseada, vale? A soledade deseada, pois é aquela pois na que nós pois queremos estar solos e botamos unha serie de tempo pois solos, vale? Xa sexa pois aislados do noso entorno, dos nosos amigos, da sen parella, etcétera, etcétera, ou se eliximos, por exemplo, pois sí, relacionarnos cos nosos amigos, ter unha vida social, pero non decidir pois non ter parella nese momento, vale? Eso é pois a soledade non deseada, o sea, a soledade deseada. A non deseada, o querer pois estar con alguén, o querer ter unha serie de relacións sociais e non poder, ven sendo pois xa un problema que acaece a saúde mundial, vale? Porque isto moitas veces desemboca en suicidios e todo isto, vale? A xente síntese sola, se pensa que pois que non hai saída, pensan que acabase todo o mundo, a súa vida aí porque chegaron a un punto no que están solo, etcétera, etcétera, cando non é así, vale? De feito, pareceme importante facer este capítulo e ven a conto precisamente de que neste canal estamos falando da felicidade como tal, vale? Estamos dicindo pois que a felicidade é algo que se construe, un camiño polo que camiñas no que te involucres pois cos demais, etcétera, etcétera, e isto pois acaece pois unha serie de unhas vivendas, un crear en nós alguén, vale? Do que nos sintamos orgullosos, vale? Non podemos facer, pois normalmente a soledade non deseada ven precisamente por non moitas veces non coñecernos, non respetarnos e precisamente pois dar prioridade ás relacións sociais antes que o noso propio bienestar, vale? Unha persoa pois que sabe estar sola é capaz de saber que pode estar solo tranquilamente, de poder desempeñar unha vida na que desarrolle esa vida en torno aos seus gustos, vale? E eso é o que me parece moi importante, saber estar só, vale? É o que vamos a traballar aquí porque é precisamente o contrario pois a non querer estar solo, vale? É precisamente a tomar unha serie de decisións, pois incluso como acabar coa vida propia da persoa, vale, que padece esta soledade non deseada, cando existe unha serie de cousas que se poden facer, vale, unha serie de cousas coas que te podes involucrar que obviamente pois van te dar pois moitísima máis vida, moitísima máis unha forma de vivir a vida, vale, na que pois terá un sentido e non o faz solo por ti, senón que tamén o faz pos demais, vale? Vale, vamos a empezar mirando un vídeo, vale, que encontrei en YouTube no que describe pois a soledade extrema, vale? A soledade non deseada é unha serie de tips, vale, na que nos poñen en relieve pois o que sole conlevar esa soledade. Moitas veces non somos conscientes de que vivimos en soledade e ese é un gran problema, vale? Vamos a ver o vídeo e seguimos, vale? Porque o vídeo vai dar vai aportar unha serie de datos e obviamente desde unha serie de fuentes pois que non son eu o que as aporta, vale? E que eso pois dalle me apetece, o sea, é unha forma que teño eu de centrarme neso e de aportar probas de que estamos traballando no camiño das cousas que se fan, vale? Por lo tanto, sete sinais de que padece soledade extrema, aínda que non o pareza, vale? Vamos a ver este vídeo. Tú dijo una vez que la gente corriente odia la soledad, pero el maestro hace uso de ella, abrazándola y dándose cuenta que él es uno con el universo. Pero claro, aunque muchos de nosotros entendemos que la soledad a veces es necesaria para volver a nosotros mismos, reflexionar y crecer, esto no hace que el camino para llegar a ella sea menos aterrador, doloroso y confuso.
La psicología define la soledad como un sentimiento angustioso que acompaña la percepción de que las necesidades socioemocionales de una persona no se ven satisfechas por la calidad de las relaciones interpersonales o intrapersonales. Numerosos estudios demuestran que la soledad crónica puede tener una serie de efectos perjudiciales sobre nuestra salud mental, nuestra satisfacción vital y el bienestar general. Afortunadamente, reconocer la soledad es el primer paso para superar estos sentimientos y avanzar hacia una vida más plena. Dicho esto, aquí tienes 7 de los signos más fáciles de pasar por alto y que te alertan de que padeces soledad extrema, aunque no te lo parezca. Número 1. Materialismo. ¿Últimamente te encuentras deseando más posesiones materiales? ¿Has empezado a sentir que ciertos símbolos de estatus en tu vida, como un coche nuevo, una casa más grande o un salario más alto, son la única forma de que seas feliz? Si es así, este nuevo materialismo que estás sintiendo puede que esté causado por una soledad extrema. De hecho, es muy común que el materialismo y la soledad se agraven y exacerben mutuamente. Dicho en breve, cuanto más solo estés, más materialista tenderás a ser, y viceversa. Número 2. Adicción a las redes sociales. ¿Te pasas horas y horas navegando sin pensar por tus redes sociales aunque no te hagan sentir mejor? Bueno, eso es porque se ha demostrado que demasiada exposición a las redes sociales aumenta los sentimientos de soledad, aislamiento, inadecuación, envidia y egocentrismo. No solo eso. Las redes sociales también se han convertido en una especie de recurso a la que la gente acude cada vez que se siente aburrida, sola o molesta, lo que atrofia su crecimiento emocional y les impide desarrollar mecanismos de afrontamiento saludables, así como resiliencia mental. Número 3. Envidia. Otra señal que nos advierte de la soledad extrema y que a menudo se pasa por alto son los fuertes sentimientos de envidia hacia los demás y su éxito. ¿Por qué? Pues porque los celos tienen su origen en una baja autoestima y una necesidad neurótica de aceptación social. Sentimos celos de otras personas porque queremos lo que tienen. Así que presta mucha atención a quién no puedes evitar envidiar y por qué. Si es alguien muy querido, con muchos amigos y popularidad, ya sea en la realidad virtual o en la vida real, puede que esta envidia nazca de tu sentimiento de soledad. Número 4. Problemas de alimentación, peso y sueño. Desde el exterior, la soledad puede parecerse mucho a la depresión, por lo que tiende a imitar también muchos de sus mismos síntomas. El aumento de peso o pérdida de peso, el insomnio y dormir en exceso son todos ellos efectos secundarios comunes de la depresión. Y lo mismo puede decirse para la soledad extrema. Las personas que se sienten crónicamente solas pueden tener dificultades para conciliar el sueño por la noche, o pueden hacer justo lo contrario y utilizar el sueño como una vía de escape para sus problemas. También podrían aumentar de peso debido a comer demasiado o perderlo porque la soledad les está haciendo descuidarse y saltarse las comidas. Número 5. Aburrimiento o inquietud constantes. Similar al punto anterior, sentirse extremadamente solo pero ni siquiera darse cuenta de ello puede ser fácilmente confundido con el aburrimiento y la inquietud. Te resulta difícil divertirte y disfrutar haciendo algo y pasas tus días sin rumbo, persiguiendo cualquier placer aleatorio y momentáneo que puedas encontrar para distraerte de un vacío interior doloroso que no entiendes. Este sentimiento proviene de una falta de compromiso, desafío, cambio y oportunidades para autocrecimiento en la vida de uno, lo que en conjunto podría estar causado por una soledad extrema. Número 6. Emociones fuera de control. ¿Cuántas veces has perdido los nervios o has roto a llorar en las últimas semanas? ¿Te sientes emocionalmente más volátil e inestable últimamente, pero no sabes por qué? Estar emocionalmente fuera de control es una señal muy reveladora de que estás luchando con tu salud mental, y sentir una soledad extrema podría ser la razón. Diversos estudios concluyen que cuando estamos luchando contra la soledad, esta pone a nuestro cerebro en un estado constante de angustia emocional que perjudica nuestra capacidad para regular nuestras emociones. Y el número 7. Incapacidad para estar a solas contigo mismo. Por último, pero quizá lo más importante, si te sientes incapaz de estar a solas contigo mismo y con tus propios pensamientos, siempre necesitando estar rodeado de otras personas, incluso cuando no te gustan o no disfrutas de estar con ellos, entonces es probable que estés luchando con la soledad extrema. Porque estar cómodo en tu propia compañía requiere mucha paz interior, fuerza mental y autoaceptación.
Después de todo, hay una razón por la que dicen que sentirse solo no es lo mismo que estar a solas. Y bien, ¿has experimentado alguna vez alguno de estos signos sutiles de soledad extrema? Si tienes algún problema de salud mental, lo mejor que puedes hacer es buscar ayuda. Ponte en contacto con un profesional hoy mismo y da el siguiente paso hacia tu... Una das cousas importantes que sacamos en claro deste vídeo é precisamente a necesidade de saber estar solo, vale? Moitas veces, pois é eso, simplemente nos rodeamos de xente, aínda que non estemos ben, aínda que precisamente o que necesitemos, o mellor que hai momentos, precisamente que non son moi difíciles de sobrelevar e todo isto, hai unha necesidade moi grande de saber estar só, de precisamente de tratar este tipo de situacións, pois levando as ti só sen rodearte de xente, e obviamente pois finxindo, vale, que estás ben, ou aínda que non o finxas, pois que non é o mesmo, vale? Non todo se soluciona estando con xente, senón todo o contrario. Para estar ben un mismo, primeiro hai que saber estar con un mismo, vale? Por lo tanto, ese é un dos principais problemas que ten a soledade non deseada, vale? A soledade non deseada, un dos principais problemas que ten é precisamente pois necesitar estar con alguén, vale? Querer estar con alguén, sentirse profundamente só e todo isto. Isto desaparece no momento pois no que empezamos a traballar con nós, vale? Podemos estar tranquilamente sós horas, vale? Facendo cousas desarrollándonos, ou traballando en cousas que nos gustan, ou aínda que sexa procrastinar, vale? Ir a calquer lado, tirar na praia totalmente sós, sen ter que darlle pois explicacións a ninguén durante horas, vale? O feito de necesitar pois estar constantemente con xente, pois moitas veces é un problema, vale? Xa nos indica precisamente que necesitamos máis tempo para nós. Isto ao final acaba sendo unha bola pois que non tratas e que vas metendo para baixo precisamente por non tratalo e non estar só e non afrontar ese sentimento, vale? De saber estar só por moitas veces ven por presión social, vale? Nos intentan vender un modelo de sociedade, un modelo de persoa no que fracasar na vida é precisamente estar só, para nada é así, vale? O que sería fracasar na vida sería precisamente pois loitar contra os dereitos dignos das persoas, vale? Contra os dereitos das propias persoas, maltratar a alguén, etcétera, etcétera, vale? O sea, causar calquer tipo de violencia intencionadamente contra alguén, discriminalo por ser quen é, sinceramente, eso sería fracasar na vida, vale? Non é fracasar na vida, pois nun momento da túa vida, pois estar só, haber perdido os teus amigos, haber perdido non, pero non telos ou non ter parella tampouco, pois non é fracasar na vida, vale? Moitas veces tomamos unha decisión e non estamos ben pois cun grupo, non nos tratan ben, non nos entenden, tenden precisamente a ridiculizarnos, a tratarnos de alguna forma na que non nos respetan e nós simplemente poñemos distancia pois separándonos, vale? Ou non volvendo a quedar con eles. Isto pois pode conlevar pois que estas persoas avanzaron hacia un modelo de vida no que creen que eles son super exitosos e por eso ríense ou ridiculizan as outras persoas ou os demais porque non lograron eso que eles teñen, ou incluso ríese da súa condición da súa condición ou no momento no que están. Eso é o que temos que mirar, vale? Eso é fracasar na vida tamén, e o que non se dan conta é que simplemente están sendo pois víctimas, vale? Víctimas manipuladas deste capitalismo, do sistema económico actual, vale? Por eso é tan importante precisamente pois saber diferenciar pois que é o éxito tamén, vale? O éxito na vida pode ser calquer cousa, vale? Eu, por exemplo, abro este canal, pero aínda que non teña visitas, eso non quere dicir que haya fracasado, porque a propia intención do canal non era ter super visitas, gañarme a vida con isto, vale? No momento no que empezas un canal pois para ganarte a vida, pois obviamente non tes, non acabas, eso é fracasar, pero tamén é fracasar querer dedicar e querer facer algo non porque che guste, vale? Senón porque o propio sistema capitalista empuxa ata aí, que oye, que despois se ti o tomas como un traballo e tes éxito e funciona
algo que pois que ao final non te gusta tanto, pero que o fas porque che dá cartos, pois totalmente legítimo, como o teu posto de traballo, etcétera, etcétera, vale? Pero despois está pois este modelo, por exemplo, poño o meu, eu tamén levo moitísimo tempo só, vale? Ao principio pois tamén me sentía moi só, vale? Aprendín pois a estar solo, a valorarme, a saber que o que me gusta facer, vale? A saber cales son os meus gustos, que me gusta, como me gusta a min tal, vale? E entonces pois acabei encontrando unha serie de hábitos pois que a min me fan ben, que é o que eu quero, como eu estou ben, no que a min me pasa o tempo volando porque son cousas que a min me gustan. E eso é o que hai que mirar, vale? Estar, pois, saber estar só implica tamén, pois, involucrarse. O sea, implica tamén, pois, tomar esa consciencia de un mesmo, vale? Saber que a felicidade non depende, pois, o éxito non depende tampouco da xente, de canta xente te rodea, vale? Eso, por suposto que non é así. E moito menos vai relacionado cos cartos, vale? Non podemos pois pensar que nos fracasamos na vida, que non tivemos éxito, pois porque non temos non sei cantos cartos, ou somos pobres, ou temos a conta cero, ou chegar aos 40, pero nos estamos vivindo unha vida no que somos víctimas dun sistema económico e vivimos a nosa vida e tampouco pensamos, non ten por que haber, vale? Obviamente o que nos calificamos como éxito é precisamente o traspasar, vale? Todo ese fume negro, vale? Toda esa ponzoña que esparcen sobre nós tanto dende as institucións como dende os medios de comunicación para manipularnos como masas, e saber cal é o camiño que hai que recorrer, vale? Unha vez ti te desprendes de todo eso, pois obviamente vas a enfocalo ben. Vas a traballar pola sociedade no teu conxunto e vas a traballar polos teus achegados máis cercanos e por ti mesmo, vale? Vas a chegar a comprenderte a ti dunha forma na que te das conta de que actuar dunha forma contraria sería traicionar esos propios instintos, sería traicionarte eses gustos que ti tes, vale? Cando a xente actúa con violencia, con odio, con rabia e necesita recurrir a eso para poder discriminar o racista, o sea, a persoa migrante, como mirábamos que pasaba en Inglaterra esta semana ou a semana pasada, pois eso implica xa que están manipulados, vale? Necesitan non empatizar con eles solos e non recurrir a algo que exerce violencia contra os demais, que vai totalmente en contra, vale? Por lo tanto, hai que definir o éxito como tal, e o éxito o define un mesmo, vale? Na súa propia vida, porque como a propia vida de cada un é tan distinta, o éxito que poida ter eu, o éxito que poida ter calquera outra persoa, non o vai a decir outra persoa, non vai a poder vir ninguén a criticar se ti tes éxito na túa vida cando eres ti o que vive a túa vida, vale? Por lo tanto, eu, por exemplo, abro este canal, esa o abro coa intención de que, o dixen 50.000 veces, chegará un momento no que haya cero reproduccións e eu siga mandando os vídeos, porque eu isto fago para min, gústame facer isto, que se polo camiño de gravar estos vídeos, de facer toda esta divulgación filosófica que facemos a diario, que sobre todo traballamos os domingos nos especiais, por ese camiño alguén gustalle pois miralo e todo isto, pois perfecto, pero para min xa é un éxito pois que todos os días haya un capítulo subido, vale? Todo eso é éxito para mí, porque desarrollome como persoa, me estou a desarrollar como as miñas capacidades, vale? Que a mí me gusta traballar e por suposto estou facendo algo que a mí me gusta facer, vale? A mí boa meu tempo, levamos 20 minutos aquí e non era o previsto, vale? Ainda temos que mirar un vídeo de 10 minutos, isto solo era a introducción, vale? Pero polo tanto o éxito para nada define tal, vale? E se nos queremos facer un modelo de vida no que teñamos pensamento propio, no que sigamos ese camiño á felicidade que seguimos, eso tamén indica que o que non pode ser é que veña alguén a definir cal é o éxito, vale? Porque se alguén nos pon o éxito como algo que para nós é inalcanzable que aínda por riba, se nos conseguíramos ese obxectivo que nos poñen, vale, de éxito, pois non estaríamos felices porque non estaríamos vivindo a nosa vida, vale? Así que o éxito
son os nosos obxectivos propios, vale? E conseguir logralos, non ten absolutamente nada que ver coa competencia de absolutamente ninguén, vale? Por exemplo, pois, para min, ter éxito tamén sería, pois, acabar reunindo os cartos suficientes para poder montar a miña granxa e vivir deso, vale? Vivir no monte, aislado, tranquiliño, escribindo os meus libros, subindo os meus vídeos diarios, traballando no campo cos meus animaliños, pouco máis, vale? Eso para min sería éxito e non depende absolutamente de ninguén, vale? De feito, para min o idílico sería facelo totalmente solo, vale? E obviamente non me poño trabas tampouco, idílico sería idílico, vale? Precisamente eu quero facelo solo e traballar este concepto, vale? Este desarrollo do meu ser, vale? Da miña persoa, pois totalmente solo. Isto é así, é unha conclusión que levei durante anos, porque aquí tamén entra, pois, a soledade deseada, vale? Porque a soledade deseada moitas veces, vamos a velo nunha noticia que mirábamos antes, compite coa non deseada, vale? Se nos hai un exemplo, precisamente hai unha noticia, logo a miramos detidamente, vale? Pero que di que para 2030 se estima pois que o 45% das mulleres vai a estar solteira, vale? Pero isto débese precisamente pois a esta que é algo que vamos a mirar e que definen perfectamente neste vídeo de Spanish Revolution a machosfera, vale? O comportamento e esa violencia cultural que nos ensinan desde pequenos os homes, vale? E que obviamente as mulleres unha vez van despertando, van collendo cultura, van mirando o que é violencia contra elas e o que non, pois antes que aceptar calquer tipo de relación simplemente por non estar soas, o que deciden é estar soas, vale? Desarrollarse elas mesmas sen depender absolutamente de ningún home, sin depender absolutamente de ninguén, pois que lles vaya freando ou exerza violencia contra elas, vale? Despertan e antes de estar con alguén pois que non vai a entendela e que por suposto vai ter esa mentalidade machista e non vai traballar por mellorala, pois o que van facer vai ser elixir estar solteiras, vale? E eso choca moito, vale? Porque aí hai soledade deseada no momento no que deciden estar solteiras por non estar solteiros, porque obviamente a violencia cultural que esparcen os homes contra elas está chea de violencia e non son capaces de eliminalos, senón todo o contrario, vale? Critican, siguen exercendo esa violencia contra calquera que lles critique ese modelo de vida. Pero por outra parte unha obriga, vale? Que máis quixeran elas, pois que obviamente encontrar a alguén co que compaxinar, co que poder estar ben e todo isto sen que exerzan toda esa violencia contra elas, vale? Polo tanto, nunha parte non deseada, porque non é posible atopar pois nesta sociedade, ou non é tan fácil atopar nesta sociedade un home que respete, vale, a muller como ten que respetala, sen que haya violencia cultural masculina por detrás. E por outra parte non desea, o sea, é deseada porque o que non van a consentir é precisamente eso, vale? Por lo tanto, aí chocan esas dúas realidades, vale? Esas dúas soledades confrontanse. Que pasa? Que obviamente pois hai unha serie de conductas de alguén que é inteligente e quere desarrollarse la mesma, saber vivir a vida sen que condicione esta soledade, que fan pois que ao final sepan estar solas, sepan vivir precisamente porque ese desexo de estar solas é precisamente para poder desarrollar a súa vida como queiren, como elas queren, vale? Por eso mismo é algo que me pasa a min, vale? Mais quixera eu pois poder que encontrar alguén que algunha moza pois que obviamente non este sometida pois a toda esta violencia bueno, que non este totalmente manipulada por esta violencia cultural que está esparcida sobre a sociedade e que obviamente pois acepte a miña persona como é e non é así, vale? Como non é así, pois eu decido estar solo e totalmente solo. Obviamente esta é unha forma tamén de protexerme a min, de poder ser como son, sen que a xente pois tente manipular, tente desarrollar este tipo de violencia contra a miña persona, vale? Ser víctima
constantemente, día tras día de todo isto, vale? Estar, pois, obviamente, cando tes alguén esperando a mínima para poder facerte daño, pois, obviamente, tes que tomar unha serie de medidas para protexerte, vale? Este é o caso, a miña experiencia, precisamente o que me di é isto, vale? Que non hai ninguén que obviamente non este manipulada pola sociedade, que non se deixe, non sexa ela mesma, senón que o que fai é presuzgar e deixarse levar polo que le dixe, polo que dixo fulanito, polo que dixo menganito, etcétera, etcétera, polo que lle dixeron, e obviamente pois non teñen unha imaxe na que sexa real a miña persoa, vale? Por lo tanto, pois eu me protexo a min, eu sigo ese camiño da felicidade pois que acabei desarrollando, vale? Na que desarrollamos neste tema, que é precisamente axudar a sociedade no seu conxunto, que en parte o fago cos libros, en parte o fago con este canal, vale? Pois visibilizando todo isto a diario, os meus achegados máis cercanos sempre que me é posible, vale? Se necesitasen algo tamén, obviamente, pero que cando non é o caso, non é o caso. E, obviamente, pois a min mesmo, vale? A min mesmo ven precisamente para poder eu desarrollar un modelo como tal, un modelo de vida como tal que sexa un camiño digno a seguir, no que eu me sinto orgulloso de mí mesmo por o que estou facendo, e precisamente pois non ter en conta toda esta violencia epistémica que se exerce contra a miña persoa, despois violencia psicolóxica, vale? E física pode chegou incluso a haber violencia física contra a miña persoa. Entonces este é o meu modelo. Quere dicir isto pois que eu sexa feliz? Non, quere dicir que eu traballo nun camiño que obviamente a felicidade como tal a definimos cando chegamos ao obxectivo, e que traballar e ir por este camiño pois obviamente é o correcto, vale? O correcto é no que nós podemos estar máis orgullosos de nós mesmos. Quere dicir isto que se eu non padecera unha depresión precisamente por esa violencia que se exerce contra a miña persoa, e por haber sido víctima de violencia, de maltrato psicolóxico, de maltrato cando se exercía violencia epistémica sobre a miña persoa, etcétera, etcétera, se non chego a ser víctima desto e estou en plena recuperación aínda, o que houbera pasado pois sería que si, efectivamente, eu tería unha vida na que non podería botarme atrás absolutamente por nada, vale? O sea, non podería, non hai ninguén que poida criticar o meu modelo de vida, porque, sinceramente, estou sendo fiel pois ás loitas que, obviamente, as éticas, vale? As loitas éticas, estou sendo fiel a min mesmo, e os meus achegados máis cercanos, pois, obviamente, que sempre teñan o que necesitan, vale? Precisamente por isto, se non fose por esta enfermedade que padezo, vale, en este momento, precisamente por haberlo provocado, habéndome metido pois nun círculo, vale, nun entorno no que se exercía violencia contra min, haber aguantado durante anos, haber sido víctima de isto durante anos, pois obviamente eso condiciona o meu bienestar físico personal, vale? Eso non quere dicir pois que obviamente eu non poda seguir un modelo de vida no que pois obviamente axude os demais mentras intento curarme eu tamén, vale? Este é o principal. Por lo tanto, é violencia, é soledade deseada, vale? Porque eu estou perfectamente solo, eu quero estar solo, non concibo, de feito, ahora mismo, pois, calquera outra realidade na que non este solo a diario. Teño pois un amigo no que só quedar e tal, falar é moi ben, pero polo demais o que ven sendo o 95% do tempo pois o paso solo coas miñas gatiñas, vale? Que obviamente pois tamén son. E isto é soledade deseada, vale? Eu quero estar solo, eu quero estar así, este é o modelo de vida que eu estou elixindo, é o modelo de vida que eu creo correcto precisamente para poder desenvolver a miña vida como eu elixo, vale? Pero a súa vez, obviamente, non deseada, porque obviamente non hai ninguén nesta sociedade que non este totalmente manipulada, que non este vivindo nunha realidade alterada que non corresponde coa realidade que en realidade vivimos, vale? Necesitan, pois, inventar, vale? Necesitan crear unha realidade alterna para poder desarrollar o que sexa que están desarrollando, e iso implica pois seguir exercendo violencia contra a miña persoa, vale? A violencia
como tal non é ideoloxía, a violencia como tal é violencia, eso non é respetable, nin é inteligencia, nin é nada, vale? Eso é precisamente. Por lo tanto, eu non vou a estar nin a abrirme as portas a ninguén en ningún sentido, vale? Nin amistade, nin ningún tipo de relación que basa a súa lógica en calquer tipo de violencia, vale? Por lo tanto, se eles elixiron o camiño da violencia, pois é o seu camiño, non é o meu, o que vou a seguir facendo pois é mirar por min mesmo, vale? Como estou facendo, como estou levando pois a cabo un desarrollo, vale, desta enfermedade, intentando levar a cabo unha serie de actividades pois que me gusten a mí, etcétera, etcétera, e obviamente mirando por min a ver que miro pola sociedade no seu conxunto, vale? Eso creo que é a diferencia, tomar unha serie de medidas, vale? Obviamente non deixar que os demais condicionen o teu nivel de vida, non deixar que os demais condicionen a túa vida, eso é o máis importante de todo, porque a violencia ao final enxendra máis violencia, vale? Por lo tanto, pois non deixarse levar por eso, simplemente, pois, a palabras necias, oídos sordos, vale? Eso é o que hai que ter, vale, en conta que se hai alguén pois que é importante precisamente. Un dos motivos polos que facemos este vídeo é para que a xente que se encontra en soledade non desexada e chegue a él este vídeo, pois que sepa que obviamente non se pode deixar guiar por os pensamentos dos demais, senón que é un mesmo, vale? Que unha vez pois un mesmo pois empeza a desarrollarse, empeza a loitar, vale, por esta serie de loitas de eliminar as violencias, pois empeza a ver en realidade a persoa que había debaixo de toda esa discriminación que exercen os demais, vale, de todo eso que nos queren facer pensar que somos, cando en realidade non somos. E que sempre hai unha alternativa, vale, unha alternativa para eso sempre é involucrarse coas loitas, vale, imaginémonos pois que estamos nun momento de soledade non deseada, de soledade na que nos miramos solos e nos dicimos, pois vou a seguir adiante. Que podemos facer? Pois mira, cada cidade estou seguro de que hai unha serie de asociacións, unha serie de círculos nos que poder involucrarnos, vale? Nos que poder involucrarnos, pois a esa polas loitas feministas, polas loitas contra o pobo de Palestina, polas loitas unha asociación de veciños, mismamente, na que loitemos polo noso barrio, vale? Na que miremos pois a serie o que lle exiximos ao Concello para que loite polas melloras do noso barrio que demanda a xente, a veciñanza, vale? Pois sempre unha serie de círculos, vale? Unha serie de asociacións na que nos podamos desarrollar pois a nosa vida social, vale? E por suposto, pois aí ábrese un montón de posibilidades, vale? Pois vou todos os mércores ao círculo para loitar pois contra as violencias machistas e pode ser pois que obviamente escoitando os relatos de mulleres que pertencen tamén a esa asociación, pois crees empeces a facelo, a divulgalo, vale? Toda esa violencia que exercen contra ti, pois sempre podes acabar coñecendo a alguén tamén que acabe sendo a túa parella, etcétera, etcétera, vale? Con isto non estamos incitando a meternos en grupos para loitar, por exemplo, contra o pobo de Palestina precisamente para encontrar parella, senón para desarrollarnos nós en ese camiño de eliminar as violencias contra a sociedade no seu conxunto, no que nos involucramos directamente, pois acabamos coñecendo a alguén que nos levamos moi ben e que pode haber sido unha nova maneira de empezar a nosa vida na que nos involucramos coa sociedade no seu conxunto, vale? E que obviamente pois abre un abanico de posibilidades inmenso a hora de coñecer pois a novas xentes, a sesan amigos, a sesan despois parellas, vale? Non ir pois con a intención, obviamente, de coñecer a unha muller que poida ser a túa parella nese círculo, pero obviamente sí que existe esa posibilidade de cara a un futuro, vale? Obviamente, involucrarse nas loitas. Por lo tanto, mentras se non hai nese grupo mulleres ou non hai nese grupo alguén que pode ser a tua parella, pois non en ese momento, pero despois
que si manifestacións, que si outros grupos, que si non sei que si non sei canto, sempre se pode acabar coñecendo xente. Por lo tanto, sempre buscar unha alternativa que non só nos faga nos relacionarnos, vale? Porque se ao final nos vamos ao bar e empezamos a tomar copas e tal, pois non estamos construindo unha serie de persoas da que sentirnos orgullosos, vale? Porque ao final acabamos saindo do bar e todo sigue igual e ti te vas a túa casa solo, vale? Pero se ti cando te metes nun círculo, nunha asociación para loitar contra o xenocidio do pobo de Palestina, ti te vas a túa casa despois de haber loitado nunha manifestación, pois tomado unha serie de decisións, haber convencido a moita xente, haber tal, pois contra o pobo de Palestina, vale? Por exemplo, pois non é como tirar o tempo en nada, vale? É precisamente pois axudar a sociedade no seu conxunto e a súa vez pois a ti mesmo tamén, porque eso te vai facer que pertences a un colectivo, que pertences a unha loita, vale? Que loitas por ela, e eso sempre acaba pois destruindo un pouco ese sentimento de soledade non deseada, vale? E todo acabará ese vendo. Por lo tanto, pois é unha forma de desarrollar a nosa vida, vale? Na que esa soledade non deseada, pois sabemos estar solos, vale? Porque eso é importante, non é simplemente, bueno, pois vou a buscar unha serie de condicións ou, por exemplo, encontrar parella e despois, pois os dous, unha vez encontrades parella, deixades o colectivo, non é así, vale? Simplemente, pois encontrar alguén que non vai aí a buscar parella, que non se vai a buscar parella ese tipo de sitios, que se vai a loitar por unha condición. O que quero facer é que esa soledade, o que quero dar a entender con todo isto é redistribuir esa soledade non deseada, loitar pola eliminación das violencias, vale? Pola visibilización das violencias que exercen as persoas que exercen a violencia contra a civilización, en esa loita, pois obviamente encontrar o teu camiño, vale? Encontrar a moitas boas persoas, porque te vas a encontrar a mellores persoas nese tipo de colectivos, vale? Persoas que loitan por uns bueno, como se di? Bueno, loitan por uns principios, vale? Están aí por principios, non lle está pagando a ninguén para estar nesas asociacións, non están polos cartos, están precisamente para loitar contra esas violencias, vale? E iso é moito mellor xente, vas a topar pois un colectivo no que te vas a sentir moito máis cómodo, porque hai xente que se basa en principios e que non se basa polos cartos e que non se basa pois por querer emborracharse, como te podes encontrar xente en un bar, e que obviamente vas a encontrar moito mellor xente, vas a ter esa sensación de pertencer a un colectivo, porque obviamente a xente que está aí pois fai piña, vale? Por lo tanto, hai que ter eso en conta tamén a hora de saber como redistribuir e como pois intentar loitar contra esa soledade non deseada, vale? Pois que obviamente a loita, involucrarse coa eliminación das violencias da sociedade no seu conxunto é moi importante. Vamos a ver agora por que é tan preocupante, vale? A pesar de que encontrei unha noticia que decía que a soledade non deseada era máis frecuente en mulleres, e quero entender que é por esta misma que tal, a OMS, según leí en uns cantos sitios, ainda que non me mirei en ningún reportaxe especial precisamente da OMS, din que decretan como problema de saúde pois a soledade non deseada en homes, vale? Agora vamos a achacar cal é a violencia que exercen os homes contra as mulleres, que obviamente fan pois que as mulleres que irán estar solteiras antes que aguantar ese tipo de cousas, vale? Vamos a mirar unha parte da sociedade ahora mismo, vale? Neste vídeo que sí que podemos consideralo como xente fracasada, vale? Que obviamente o que fai non é vivir a súa vida, vale? Para estar eles mellor, senón que o que fan é vivir a súa vida destruindo o bienestar das persoas que os rodean, vale? Vamos a ver o vídeo, vale? É un vídeo de 19 minutos, pensei que era de 10. Bueno, vamos a ver un vídeo, un resumo máis ou menos, ese beso, pois que non o poño entero, pois non o poño entero. Ese vai enteiro porque este vídeo non ten pérdida ninguna, vale? Hay una industria entera diciéndole a los chicos que su tristeza no es tristeza, es culpa de las mujeres. Que su soledad no se cura con vínculos, sino con dominación. Que la autoestima se consigue con dinero, músculos, coches, relojes, criptomonedas y desprecio. Y que si no eres rico, duro, invulnerable, sexualmente exitoso y emocionalmente de piedra, entonces has fracasado como hombre.
No estamos hablando de 4 vídeos sueltos en internet, estamos hablando de un ecosistema político, emocional y económico que está captando a miles de jóvenes a través de una mezcla muy eficaz. Frustración real, promesas falsas y misoginia envuelta en consejos de vida. Y la pregunta es sencilla: ¿cómo ha conseguido este mundo convencer a tantos chicos de que el feminismo es su enemigo, cuando el problema real es una sociedad que los ha dejado solos, precarios y educados para no saber pedir ayuda? Soy Patricia Salvador y hoy en Reportajes SR hablamos de la manosfera. Es un dato incómodo, pero cada vez más documentado. Una parte de los hombres jóvenes está mostrando posiciones más reaccionarias en cuestiones de género que generaciones anteriores en ciertos indicadores. Un estudio global de King's College London e Ipsos, publicado en marzo de 2026, señalaba que el 31% de los hombres de la generación Z cree que una esposa debería obedecer siempre a su marido y que un 33% piensa que el marido debería tener la última palabra en las decisiones importantes del hogar. Esto le chirría a muchas feministas cuando yo digo que una mujer debe obedecer a su hombre, pero luego les preguntas a muchas mujeres si quieren que un hombre esté dispuesto a dar la vida por ella y por sus hijos y te dicen que sí. Entonces, si la respuesta es que sí, tienes que estar dispuesta a obedecer a ese hombre porque es él el que va a morir en última instancia en caso de algún conflicto y en caso de que algún intruso llegue a atacar vuestra pequeña familia. Por tanto, si queréis un hombre protector, un hombre masculino y en una situación de peligro os dice corre, tenéis que obedecerle sin rechistar y no atender a vuestro propio criterio, tenéis que hacerle caso a él. Y sí, eso es obedecer, nos guste o no nos guste. Esto no significa que todos los hombres jóvenes piensen así. No significa que haya una generación perdida. No, significa algo bastante más serio. Hay una batalla cultural funcionando. Hay un discurso reaccionario que ha entendido muy bien dónde están las heridas y ha aprendido a convertirlas en negocio. Porque la manosfera no aparece en el vacío. Aparece cuando muchos jóvenes se sienten solos, cuando no tienen expectativas económicas, cuando el mercado laboral les vende meritocracia mientras les ofrece precariedad, cuando la vida adulta se vuelve carísima, cuando ligar, socializar o construir vínculos se convierte también en una especie de competición pública. Y ahí entra la manosfera. No llega diciendo, hola, vengo a radicalizarte contra las mujeres. Llega diciendo, te voy a enseñar a mejorar. Estamos ante la generación de hombres más débil, más vacía, más distraída y deprimida de la historia. Están distraídos, vacíos, no saben lo que quieren, no se encuentran a sí mismos, no se sienten conectados consigo mismo, con su entorno, con su alrededor, con su espíritu, como quieras llamarlo. Es una generación perdida y desorientada. Y en este vídeo traigo 5 lecciones que creo que nuestra generación acabará aprendiendo. Avanza, no te rindas, no te des por vencido, avanza e impulsa tu camino hacia el éxito. Avanza a tu siguiente nivel. Para entender esto hay que salir de la idea de que estamos ante una simple moda de internet. No lo estamos. Lo que vemos hoy tiene nombre: reacción antifeminista. Susan Faludi lo explicó en 1991 en su libro Backlash. Las reacciones antifeministas no aparecen porque las mujeres hayan alcanzado ya la igualdad, sino porque existe la posibilidad de que la alcancen. Es decir, el contraataque llega cuando el avance empieza a ser real. There has been this counter-reaction or backlash to put women back in their place. And it's based on a big lie, if you will, that argues that everything that the women's movement inspired, that all of women's liberation has yielded women's misery, that true equality has only brought true unhappiness to women. Y eso es clave. Después del Me Too, después del avance de los debates feministas, después de años hablando de consentimiento, violencia sexual, brecha salarial, cuidados, masculinidades y poder, aparece una contraofensiva. Una contraofensiva que dice a los hombres jóvenes, te están quitando algo. No importa que ese algo sea un privilegio. No importa que ese algo sea la capacidad de imponer, dominar o no hacerse preguntas. El mensaje funciona porque transforma la igualdad en amenaza. Y esa es la gran operación política de la manosfera, convertir los derechos de las mujeres en una pérdida para los hombres. Es decir, el feminismo ha dinamitado uno de los ámbitos, el único ámbito prácticamente desde el punto de vista ciudadano, el único ámbito en el que hombres y mujeres éramos radicalmente iguales, que éramos iguales ante la ley. Ahora, al atender a esa discriminación positiva,
y además articular todo un mecanismo en la administración para que se ejecute esa discriminación positiva a través de juzgados para la mujer, concejalías para la mujer, consejerías para la mujer, ministerios de la mujer. Es decir, con todo un entramado del Estado, lo que se está consiguiendo es que el hecho mismo de ser varón sea una causa de perjuicio y que nos consideren sospechosos ante la ley solamente por nuestro género. Los hombres hoy en día, al menos en España, estáis como muy jodidos en ese aspecto porque la mujer puede denunciar y decir lo que quiera porque le van a hacer caso. Claro. Y es como que en vez de feminismo es feminazis, podría ser, ¿sabes? La Manosfera no es una sola organización, no tiene sede, carnet ni manifiesto único. Es una red difusa de comunidades, influencers, podcasts, canales, foros, gurús financieros, entrenadores de masculinidad, creadores de contenido de ligue, espacios incel, discursos red pill, ultraconservadores, criptobros, coaches de productividad y hombres que cobran por decirte que el problema de tu vida es que no eres lo bastante alfa. El Australian Institute of Criminology define la Manosfera como una red online amplia de comunidades conocidas por promover misoginia y actitudes antifeministas desde la idea de que los hombres estarían oprimidos en la sociedad moderna. La entrada no es siempre la misoginia explícita. Muchas veces es: ¿quieres dejar de sentirte débil? No me cansaré de decirlo, los hombres estamos diseñados para competir. Genéticamente hemos sido creados para ganar. Hombre significa acción, hombre significa hacer. Mientras tenemos por un lado que mujer es emoción, intuición, tenemos por el otro que hombre es acción, hombre es conquista. Si tú no estás haciendo cosas que te acerquen a tu objetivo, si tú estás pensando mucho, estás dándole mucha cabida a tus emociones, que los sentimientos que tienes en el momento te dominen, no estás actuando, no estás yendo por el camino del hombre extraordinario. Aquí está una de las claves del reportaje. La Manosfera no crece solo porque exista. Crece porque las plataformas la empujan. Los algoritmos de recomendación no buscan necesariamente verdad, calidad o bienestar. Buscan retención. Quieren que sigas mirando. Quieren que no cierres la aplicación. Quieren que pases de un vídeo a otro, de una frase a otra, de una provocación a otra. Y la indignación retiene. La rabia retiene. El odio retiene. La Dublin City University publicó en abril de 2024 un informe sobre YouTube Shorts y TikTok en el que analizó cómo los algoritmos recomendaban contenido de influencers masculinos supremacistas. El estudio trabajó con 10 cuentas experimentales en móviles limpios, simulando perfiles de chicos de 16 y 18 años, algunos interesados en contenidos normativos como gimnasio, deportes o videojuegos y otros más cercanos a la Manosfera. El resultado es escalofriante. Todas las cuentas recibieron contenido tóxico en los primeros 23 minutos del experimento y contenido de la Manosfera en los primeros 26 minutos. En YouTube Shorts, algunas cuentas recibieron contenido de la Manosfera tras apenas 2 minutos de visualización. Y cuando una cuenta mostraba interés, el volumen crecía rápidamente. Tras 400 vídeos, unas 2 o 3 horas de visionado, la mayoría del contenido recomendado a esos teléfonos ya era problemático o tóxico. 76% en TikTok y 78% en YouTube Shorts, principalmente dentro de categorías de macho alfa y antifeminismo. Esto es importante, no hablamos solo de buscar odio y encontrar odio, hablamos de entrar buscando gimnasio y acabar recibiendo antifeminismo, de entrar buscando productividad y acabar recibiendo resentimiento, de entrar buscando consejos para ligar y acabar oyendo que las mujeres son enemigas. Eso no es casualidad, eso es arquitectura de la atención. La DCU lo resume muy bien. Estos influencers aparecen muchas veces bajo la apariencia de consejos sobre salud mental, riqueza o motivación, pero monetizan la inseguridad masculina y pueden servir de puerta de entrada a ideologías antifeministas, anti-LGTB y de extrema derecha. La mayoría de esos suicidios, de esas personas que se desviven, en un 72% son hombres que acaban de ser denunciados y están pasando por un proceso de divorcio turbulento y acaban de ser denunciados por violencia de género. Ese es el truco. No te venden odio. Te venden una explicación. Te dicen que tu dolor tiene culpables. Te dicen que tu inseguridad no viene de la precariedad, ni de la soledad, ni de la falta de referentes sanos, ni de un modelo económico que convierte todo en competición. Te dicen que la culpa es de ellas. Y eso, para alguien vulnerable, puede ser tremendamente seductor. Porque es más fácil odiar que entender. Es más fácil señalar un enemigo que atravesar una herida. Me cago en el feminismo yo, en verdad, real, Alba.
La manosfera vende una fantasía muy simple. Si tienes dinero, cuerpo, disciplina y dureza emocional, entonces tendrás valor. Y si tienes valor, tendrás mujeres. El esquema es brutalmente básico. I don't think enough men understand how competitive the world is. If you want a girl, you're competing against other men. You're not the only man who had the idea of getting that girl. There's no girl you're going to see and go, I'll get that girl, and didn't cross anyone else's mind. Everybody else wants her. You have to outcompete other men. You have to be as competitive as possible. You have to be as successful as possible in all realms. You have to be as good looking, as funny, as smart, as spontaneous, as interesting, as charismatic, as rich as possible. Dinero igual a poder, poder igual a deseo, deseo igual a masculinidad, masculinidad igual a control. Por eso estos vídeos están llenos de coches, áticos, relojes, jets privados, gimnasios, frases motivacionales y hombres hablando como si acabaran de descubrir el fuego. No venden solo ideas, venden una estética de superioridad. Y esa estética engancha, porque durante unos segundos ver ese éxito produce una sensación de cercanía. Parece que tú también estás ahí. Parece que estás aprendiendo el camino, parece que estás a punto de cambiar tu vida, pero en la mayoría de los casos no estás cambiando tu vida, estás consumiendo la vida de otro. Y cuanto más consumes, más se agranda la distancia entre lo que eres y lo que te dicen que deberías ser. Ahí aparece la frustración, y entonces el sistema te ofrece otra dosis. Otro vídeo, otro curso, otra comunidad privada, otra suscripción, otro método, otro gurú. La promesa nunca se cumple del todo, porque si se cumpliera, dejarías de consumir. Esto es fundamental. Muchos jóvenes no llegan a estos contenidos porque quieran odiar a las mujeres. Llegan porque están solos, porque se sienten raros, porque tienen inseguridad física, porque no saben gestionar el rechazo, porque nadie les ha enseñado a hablar de emociones sin convertirlo en una humillación. Porque han crecido oyendo que un hombre no llora, no duda, no dice te quiero a sus amigos, no pide ayuda y no se siente pequeño. Y si se siente pequeño, tiene que compensarlo siendo dominante. El Australian Institute of Criminology publicó en marzo de 2026 un estudio con hombres que habían salido de comunidades incel misóginas. El informe muestra que la salida suele producirse cuando aparece la desilusión. Cuando los propios participantes comprenden que esas comunidades no les están ofreciendo soluciones, no les están ayudando a sentirse mejor, o ya no encajan con sus valores. Y también muestra algo clave. Las relaciones positivas fuera de esas comunidades, amistades, vínculos, contacto con mujeres reales y no con caricaturas construidas online, pueden romper los estereotipos interiorizados. Esto nos dice algo importante. La manosfera se combate con datos. Sí, pero no solo con datos. Se combate también con vínculos, con comunidad, con alternativas reales, con espacios donde los hombres puedan hablar, sin vergüenza, sin odio y sin que alguien convierta su inseguridad en una factura mensual. La manosfera no crea todo el malestar, lo explota, y esto hay que decirlo con claridad. Vivimos en una sociedad donde los vínculos son cada vez más frágiles, donde el trabajo ocupa demasiadas horas, donde la vida comunitaria se debilita, donde la precariedad aplaza proyectos vitales, donde las redes sustituyen conversaciones y donde el éxito se mide en productividad, dinero y visibilidad. La Survey Center on American Life detectó en 2021 un deterioro claro de la amistad en Estados Unidos. Las personas reportaban menos amistades cercanas, hablaban menos con sus amistades y dependían menos de ellas como apoyo personal. El informe señalaba causas estructurales como movilidad geográfica, más horas de trabajo y cambios en la vida familiar. Y aunque ese dato sea estadounidense, la tendencia conecta con algo que vemos de forma mucho más amplia. Una crisis de conexión. No es solo una crisis económica, es una crisis de pertenencia. Y en una crisis de pertenencia, quien ofrece comunidad tiene poder. Aunque sea una comunidad tóxica, aunque sea una comunidad basada en el resentimiento, aunque sea una comunidad que te dice, tú vales más porque ellas valen menos. Ese es el peligro. Uno de los errores más graves sería pensar que todo esto se queda en Internet. No se queda ahí. El informe Safer Scrolling, elaborado por UCL, la Universidad de Kent y la Association of School and College Leaders, analizó más de 1000 vídeos de TikTok y encontró que, tras solo 5 días de uso, el contenido misógino recomendado en la página For You aumentaba de forma muy fuerte. El propio informe habla de una exposición gradual a ideologías misóginas presentadas mediante formas suaves, humorísticas o gamificadas.
El mismo informe advertía que estas ideas estaban pasando de la pantalla a los patios escolares, normalizándose en la cultura juvenil cotidiana. Esto es lo importante, un chaval ve un vídeo, luego repite una frase, luego la frase se convierte en broma, luego la broma se convierte en lenguaje de grupo, luego el lenguaje se convierte en forma de mirar a las compañeras. Y cuando alguien se da cuenta, ya no es un contenido aislado, es cultura. Por eso no sirve decir, son solo vídeos. No, los vídeos educan, los algoritmos educan, los influencers educan. Y ahora mismo hay una parte de internet educando a chicos en la idea de que la igualdad es una amenaza. La manosfera puede parecer caótica, pero en el fondo repite siempre el mismo mensaje. Tu valor como hombre depende de tu éxito depende de tu dinero te dará mujeres, y las mujeres son una prueba de estatus. Esto no es libertad masculina, es capitalismo emocional en estado puro, porque estos gurús no liberan a los hombres de la presión, la multiplican. Les dicen que tienen que ser ricos, musculados, invulnerables, deseados, dominantes, autosuficientes y siempre fuertes. Nunca tristes, nunca confundidos, nunca vulnerables, nunca normales. Y claro, casi nadie puede vivir así. Pero ese es precisamente el negocio. Si nunca llegas al ideal, siempre necesitarás al gurú. Si siempre te sientes insuficiente, siempre necesitarás otro vídeo. Si siempre crees que hay una versión superior de ti mismo a punto de aparecer, siempre pagarás por el siguiente método. La manosfera no enseña a estar bien, enseña a no ser suficiente nunca. No basta con ridiculizar a los chicos que caen en esto. De hecho, muchas veces ridiculizarlos solo refuerza la narrativa que ya les han vendido. Nadie te entiende, todos se ríen de ti, solo nosotros sabemos lo que te pasa. Eso no significa blanquear la misoginia, no significa justificar el odio. Significa entender que una estrategia eficaz tiene que actuar en varios niveles. Primero, hay que desmontar el negocio. Hay que señalar a quienes monetizan la inseguridad masculina, a los que convierten la soledad en embudo de ventas, a los que venden cursos, suscripciones, comunidades cerradas y promesas de riqueza mientras alimentan el resentimiento. Segundo, hay que exigir responsabilidad a las plataformas. No puede ser que un adolescente entre a ver vídeos de gimnasio y en minutos acabe recibiendo contenido antifeminista o tóxico. Los informes de CUIUC Kent apuntan al papel central de los sistemas de recomendación, y eso implica una responsabilidad empresarial y regulatoria. Tercero, hay que hablar con los chicos antes de que lo hagan los gurús. Hablar de rechazo, de deseo, de inseguridad, de porno, de frustración, de expectativas imposibles, de amistad, de cuidados, de dinero, de miedo. Y hablar sin tratarlos como monstruos por tener dudas, pero sin permitir que esas dudas se conviertan en odio contra las mujeres. Cuarto, hay que crear comunidad real. El propio estudio del Australian Institute of Criminology muestra que el abandono de estas comunidades se vincula muchas veces con relaciones positivas fuera de ellas, apoyos prosociales y separación progresiva de los espacios online dañinos. Y quinto, hay que cuestionar el modelo de éxito que lo alimenta todo. Porque mientras sigamos diciendo a los hombres que su valor depende del dinero, el cuerpo, la dominación y la capacidad de no sentir, siempre habrá alguien vendiéndoles una masculinidad de pago. La manosfera no crea todo el malestar masculino, hace algo peor, lo captura, lo simplifica, lo monetiza y lo convierte en odio. A un chico que está solo no le ofrece compañía, le ofrece enemigos. A un chico inseguro no le ofrece autoestima, le ofrece superioridad. A un chico perdido no le ofrece sentido, le ofrece una guerra. Y esa es la gran estafa. Porque mientras ellos creen que están aprendiendo a ser hombres, otros se están llenando los bolsillos enseñándoles a no ser personas completas. La manosfera no les devuelve el poder, les roba la posibilidad de vivir sin estar siempre compitiendo, siempre demostrando, siempre endureciéndose, siempre odiando a alguien. Y quizá la pregunta no es solo por qué tantos jóvenes caen. La pregunta es qué clase de sociedad hemos construido para que una fábrica de odio parezca, durante unos segundos, un lugar donde sentirse acompañado. Pois podemos ver, vale, por un lado está o normal, vale, o que ven sendo o intentar axudar a unha persoa o dicir todo isto pois para despertar a unha sociedade para convertir un mundo mellor, e outro está pois os que esparcen este tipo de xente que non se dá conta de que fracasou na vida o deixarse manipular por todo este tipo de contido, vale? Que o que lle fai, o único que fan pois é precisamente seguir nesta roda, vale, que o propio sistema económico foi construindo a través do patriarcado durante tantos anos, vale. Por lo tanto, mentras uns educan, vale, como decíamos, pois grupos, redistribuílo a grupos, redistribuílo pois a asociacións donde se loite pois por las causas justas, vale.
por eliminar as violencias. Sempre hai que ter en conta pois que todo aquelo que busque eliminar as violencias pois que está ben feito, vale? Esta xente o que está facendo é simplemente pois ser alguén máis, vale? Que intenta facer pois que a roda siga xirando como está xirando durante tanto tempo. No modelo no que fan eles, pois o único que fan é mentir para intentar gañar cartos por detrás e seguir impoñéndose os demais, vale? A súa narrativa, etcétera, etcétera, vale? O que nos temos que dar conta é precisamente o mundo no que estamos, o mundo que temos que queremos construir, vale? O hacia o que vamos, e que precisamente o que hai que facer é deixar este mundo moito mellor do que o deixamos, e non seguir facendo pois que todo pareza que siga igual, e que se siga igual, pois aquí solo gañan uns poucos, vale? A mí parece moi importante este vídeo, non quixen cortalo porque que non sobra absolutamente ninguna palabra do que din. É moi importante porque visibiliza toda esa xente, vale, que intenta vendernos auga, que intenta vendernos unha sociedade que non vale, que o único que fai é seguir sendo así, o éxito é precisamente pois impoñerte os demais, os cartos tamén din o que o éxito, etcétera, etcétera, vale? O que se trata é precisamente de vivir a vida como a un quere, vale? Non vivir a vida de cada un sen vivir a dos demais. Cando nós, precisamente decían no vídeo, escoitamos este tipo de xente, queremos ser como eles, queremos parecernos a eles, seguimos os seus consellos para facer o que eles din, o que estamos facendo non é vivir a nosa vida, é vivir a vida que eles din que queren vivir, seguramente despois eles a mitad das cousas que din non o fan, simplemente pois o que fan é dicir, bueno, pois agora 4 parvos vanme pagar a min o curso este para que eu lles diga todo isto, e despois ninguén vai facer caso, o sea, vanme facer caso, eu pois estou facendo todo o contrario, que o único que fago é engañar a esta xente sen ter ni puta idea do que estou falando, vale? É precisamente este tipo de modelo de sociedade o que hai que deixar de lado, o que hai que aislar, o que precisamente sen faltar o respeto, vale? Hai que deixar de facerlle caso, vale? E hai que eliminalo, este tipo de contido non pode estar nunha sociedade porque o único que fai é que prevaleza a violencia sobre a muller, non teñen absolutamente en conta os como se di, os dereitos, o respeto hacia a muller, e é precisamente todo o contrario, a normativa, a opinión machista sempre por encima de calquera outra. Non hai espazo, o único que fan para desestimar pois o relato feminista é precisamente pois non argumentalo, senón ridiculizalo, vale? Eso xa nos di todo, vale? A mí que cando se intenta ridiculizar sen argumento algún pois un modelo, vale? Un modelo de sociedade moito máis xusto, que elimina as violencias, etcétera, etcétera, pois o que te di aquí é que o que están facendo é ridiculizalo e faltar o respeto, e o único que vai prevalecer sobre ese modelo é as faltas de respeto, vale? O que non se pode, o que levamos falando aquí casi dende o inicio dos primeiros capítulos, é que o que non se pode facer é intentar eliminar as violencias e vivir nun mundo no que coexistamos coa violencia, vale? O que hai que facer é facer que desaparezan todas e cada unha destas violencias, vale? Isto é o que hai que ter en conta. Nos vamos agora a esta noticia, vale? Esta noticia que tamén ven no meu libro, vale? Porque acollín como un exemplo que me parece absolutamente normal, vale? Porque esta é a verdadeira realidade da soledade dos homes, vale? Por que hai un repunte nesta soledade e tal? É precisamente pois porque aquí hai algo que eu sempre vou marcar a diferencia, vale? Chaman culturizar, vale? Ou que cando esta violencia cultural que esparcen os gurús estes en que mirábamos no vídeo anterior falan e consiguen calar ese relato, non están culturizando a xente, vale? Están manipulando. Non é o mesmo a cultura que a manipulación, non é o mesmo pois esparcir violencia que esparcir cultura, vale? Por eso quero marcar a diferencia, non é o mesmo o que fai ese tipo de xente que o que está facendo, o sea, o que fan eses gurús, por exemplo, que o que está facendo pois Spanish Revolution con ese vídeo, vale? É precisamente todo o contrario. Nun sí que a cultura rebosa por todos lados, mentres que por outro é a violencia, vale? A violencia
a violencia e a violencia, que o mundo siga como siga, que como estamos, que siga manipulado, que siga gobernando pois esa machosfera, vale? Que os demais pois sigan a súa vida, pero este non é o camiño, vale? O camiño, unha cousa é a cultura si transmite algo que pode prevalecer, que hai que ensinar, que hai que esparcir, mentres que a violencia o que hai que facer é eliminala, vale? Eu creo que ese é a nosa razón de estar, vale? Se nós pensamos pois nunha en por que vimos a este mundo, vale? Nos pensamos, ten que haber un significado para a vida, ten que haber un tal, moita xente que de darlo, vale? Os filósofos antigos decían pois que o propio significado que hai na vida é o de buscar a felicidade, vale? O ben propio, o benestar propio de cada un, ese estado no que disfrutemos, no que non nos preocupemos de nada, etcétera, etcétera, vale? Que pasa? Que canto máis avanzamos como sociedade, canto máis nos globalizamos, máis difícil vai sendo conseguir eso, vale? Polo tanto, sinceramente, se nós nos poñemos a pensar que para que nacemos aquí se van vir xeracións anteriores, vale? Que importancia ten esta xeración en comparación coa xeración que vai vir ou en comparación coa xeración que viu, pois se o pensamos é precisamente o de eliminar as violencias, vale? Se nós buscamos un significado, pois decimos, vale, pois nós na nosa época tocounos eliminar unha violencia que hai que eliminala, que precisamente para que non recaia sobre as civilizacións que van vindo, o sea, sobre as generacións que van vindo. Por lo tanto, eliminamos a violencia que nos toca eliminar na nosa época para que a próxima xeración non teña que eliminala, vale? Como pode ser, pois, por exemplo, a conquista das 8 horas laborales, vale? No seu momento intentouse eliminar a violencia que intentaba xenerar pois o golpe de Estado contra a República, pero non foi capaz de eliminarse, vale? Gañou a violencia como tal obviamente contra a violencia. Inteligencia contra a violencia, pois a violencia exerceu moitísimo máis, eran máis, aparte era pois como o propio exército sublevado, vale? Por lo tanto, eso decretou tamén que volcara que se volcase hacia un lado, pero podemos seguir eliminando esas violencias. Por lo tanto, non conseguiron en xeracións anteriores, a pesar de haber dado a súa vida, vale? Isto a mí parece moi importante repetilo, por defender a República, tócanos a nós buscar a forma de eliminala, vale? Non conseguiron as feministas anteriores eliminar as violencias que se xeneran contra as mulleres da súa época, pero si conseguiron eliminar moitas delas, vale? Por lo tanto, nos toca a nós tamén reflexionar e mirar como vamos a facer para eliminalas. Por lo tanto, unha cousa que ten moito sentido pensar o significado que ten a nosa existencia, que por que estamos aquí, é precisamente o de eliminar as violencias, vale? Se nos eliminamos todas esas violencias hoxe que poden perjudicar mañán, incluída o do cambio climático, obviamente as xeracións que veñen van a vivir con moita menos violencia, pero obviamente concienciándoas de que sepan discernir, que sepan visibilizar pois a violencia que lles vai tocar eliminar na súa época, hasta que desapareza por completo. Pero hasta que desapareza por completo vai haber unha serie de formación en eliminar as violencias que cada vez vai ser moito máis fácil identificadas, vale? Por lo tanto, cando surja unha violencia que sea nova, que non sepamos identificar, pois esta experiencia en eliminar as violencias pois nos vai saber educar sobre como hai que eliminalas, por que é unha violencia, etcétera, etcétera, vale? Por lo tanto, para toda esa soledade, toda esa xente que se sinte sola e soledade non deseada, pois moitas veces loitar, vale? Personalmente contra eso, sabendo estar solo, diseñando un plan, diseñando pois un horario, un modelo de rutinas na que nos sintamos cómodos con nos mismos, na que estemos ben solos, aprender a estar solo. A min encantaríame, por suposto, estar solo de verdade, vale? O sea, solo, quero dicir, de disfrutar dese anonimato, disfrutar desa soledade, pa min é algo que sería un luxo, pero precisamente porque carezo de, vale? Pero bueno, é precisamente eso, vale? Saber disfrutar desa soledade, de estar solo ti na túa casa, de poder facer o que che dé a gana, vale?
aprender a facelo e despois, pois obviamente, aprender a dicir, vale, pois que violencias quero eliminar, como podo actuar, unha serie de grupos, unha serie de asociacións de xente, colectivos, vale? Xa non só presenciales, que obviamente tamén poden ser que vai a ser o que nos axude, vale? A ter esas relacións sociais reais, senón tamén por internet podo apoiar pois unha serie de colectivos, facer forza e visibilizar pois todo eso, vale? Todos xuntos podemos facer eliminar todas as violencias, vale? Ese é o motivo polo que podemos pensar que nos toca vivir, cal é a violencia que nos toca eliminar, vale? Cada un especializándose no seu, cada un pois vivindo a súa vida como a él quere, sen que ninguén máis inflúa nesa decisión, pero obviamente axudando a sociedade no seu conxunto polo camiño, vale? Ese é un modelo de vida que obviamente o que estamos a facer é eliminar violencias e que cada vez sexa moito máis cómodo camiñalo, vale? E precisamente nese camiño que facemos tamén é crear unha inteligencia, vale? Unha inteligencia colectiva. Se a gran parte da xente pois que está sufrindo esta soledade empeza a concienciarse, empeza a traballar en colectivos, creamos unha consciencia, unha inteligencia colectiva brutal, vale? Que isto é imparable, que por suposto conseguimos eliminar a gran maioría das violencias que se xeneran na nosa época, vale? O meu libro está precisamente indicado e colocado máis ou menos os capítulos polas grandes violencias o sea, a prioridade según a gravedade de cada situación, vale? Precisamente o planeta, a violencia climática que exercemos contra o planeta, pois debería ser a primeira, pero é a segunda precisamente tendo en conta pois os xenocidios e todas estas matanzas que se están librando día a día. Pouco máis que dicir, vale? Vamos a ler a noticia esta. Vamos a ler a noticia porque non vai deixar a ninguén, nos vai a mostrar unha realidade moi cruda para os homes, vale? É o que eles consideran cultura, que en realidade é violencia, vale? Para 2030 o 45% das mulleres estará solteira. Este aumento ocorre dende 2018 e é o que nos dice unha encuesta de Morgan Stanley. Non é só un dato, é un cambio estrutural sobre a forma en que as mulleres entenden a súa autonomía e as relacións persoais. Non é que as mulleres doxe non encontren parella, é que non queren. Moitas elixen estar solteiras antes que ter relacións dependentes e con falta de retrospectiva efectiva, vale? A soltería se convirte así nun acto de liberdade, pero é máis... É unha decisión que desafía siglos de expectativas sobre o que debe ser unha muller, e isto sumen o que outras manifestan, sen complexos, que levan unha temporada sen relacións sexuales, tampouco lles compensa entregarse se o que van a ter se parece máis a que te manesen como unha muñeca hinchable ou que te deixen tirada na cama como a un felpudo. Así que, con este escenario, empezan a saltar as alarmas. Recordan que dixe que había un aumento na cifra dende 2018, casualidade, pero entonces estaba o Me Too, a manada de Pamplona aquí, e se denunciaba xa non só a violencia de xénero física, senón a psicolóxica e a sexual. O gran tabú non é casualidade, é o resultado do feminismo, dunha concienciación do que é tolerable ou non nunha parella, de que non somos as nais das nosas parellas e de que a vida só hai unha, que cando non se está ben nunha relación o mellor é coller a porta para volver a ser. E se ven o bo amor, se colle e se disfruta, e se non ven, non é un trauma. Dicía que saltan as alarmas porque, claro, máis dunha persoa pensara que isto, que como moitas se apunten a isto, o sistema tal e como está pensado se ven abaixo. Que pasa coa natalidade? Que pasa cos bebés? Quen ven a coidar se non é o meu fillo cando me faga maior? Que pasa coas pensións? Pois eu teño outra pregunta. É que ha pasado para que as mulleres vexan a soltería unha acción á alza, significa que entonces elas han aprendido e cambiado, e eles non tanto. Significa que outras, despois de relacións violentas, han tomado a decisión de sentirse a salvo. O que vimos dicindo, vale, que pasa? Que obviamente as mulleres durante todo este tempo, sobre todo pois o feminismo viu a presentar, viu a
a mostrarnos a realidade na que vivían as mulleres, moitas delas, por suposto, pois cada vez están collendo máis cultura, vale? E a cultura o que non vai facer, pois é precisamente enredarse coa como se dice, coa macarrada, vale? Por así decirlo. Por lo tanto, o que mirábamos esta xente, pois que intenta vendernos que hai que a muller ten que facer caso ao home porque vai dar a vida por ela, etcétera, etcétera, isto pode ser en moi pouquiños casos, vale? Porque na maior parte dos casos o que podemos mirar é que se non fai caso o que lles din eles, pois eles as matan. O sea que protexela, de momento, o que podemos mirar aquí todos os días non a protexen, vale? E para colmo, pois unha muller culta, unha muller que cada vez traballa máis en desarrollarse ela mesma, a súa carreira, en que tipo de muller quere ser, este tipo de cousas, pois moitas veces deixan de lado pois esa idea troglodita, vale? Ese pensamento troglodita, pois que teñen os homes contra as mulleres, vale? Como por exemplo o de que a muller pois ten que coidar do fillo, ten que ter un fillo coa súa parella, ela ten que quedar na casa porque obviamente non se vai a contratar unha niñeira, porque unha niñeira non é educar o teu propio fillo, vale? Pero que ti estás a facer cando ti comprometes a carreira profesional da tua muller por educar o teu fillo, é que eso é o que hai que facer, eso non é educación, que é violencia, vale? Por lo tanto, o que se está buscando, vale, o que se dan conta as mulleres é de que os homes moitas veces poñenlle trabas ao tipo de mulleres que eles queren ser, que elas queren ser, e o tipo de mulleres pois que o tipo de carreira que elas queren ter, vale? Por lo tanto, eles o que teñen en todo momento intentar controlala, facer o control dela, porque ela é unha propiedade dele, etcétera, etcétera. Este pensamento sigue tan arraigado na sociedade, pois que obviamente deixan as mulleres a merced de todo isto, pois era o que fai, pois é quedarse solteira e non deixar pois que ningún home lle poña ese freo, vale? Simplemente pois ser elas mismas, e se por o camiño aparece alguén pois que a deixe ser ela como é realmente, sen que teña que intentar aparentar, sen que teña que cortarse de ser de alguna forma diante de non sei quen para que el non se enfade, sen que teña pois que poda ser ela misma, vale? Que ela sexa ela misma, se desarrolle ela misma como quere, sen que teña ninguén pois por detrás sempre cuestionando por que fan as cousas como as fan, etcétera, etcétera. Se encontran alguén así polo camiño, pois obviamente ven, e se non, pois non hai ningún problema, vale? O tema é saber estar soas e apreciar esa soledade, vale? Precisamente aí é onde choca pois a soledade deseada, que obviamente non queren estar con homes que vivan noutra época e as limiten, vale? E por outro lado, pois elas preferirían obviamente ter unha parella pois que as faga felices, que faga delas unha pois, o sea, que a hora de desarrollar a súa vida pois a acompañen, non a limite, todo eso, vale? Que sexa pois máis un compañeiro de vida, pois que obviamente o seu amo a pasar a ser unha muller floreiro do home, vale? Esa é a realidade a que se enfrentan moitas, pero esta é a diferencia entre gañar cultura feminista e aprender a visibilizar esta violencia que os homes exercen contra elas, ou comprar o marco dos trogloditas, que o que veñen dicindo sigue sendo o mesmo, vale? Que elas teñen que facer caso a todo o que van a dicir eles, e eso é o que importa en todo isto, vale? Pois a cultura sempre, ao final, cando unha muller acaba collendo toda esta cultura e visibilizando toda esta violencia, o que non vai ser, vai someterse a este tal, vale? Sería un atraso, e obviamente pois está intelectualmente moi por riba dele, el o que non entende é precisamente a posición na que se encontra e que obviamente está tan en desventaxa, vale? O sea que obviamente está tan por debaixo intelectualmente que non é consciente de todo isto. Que aínda por riba, se yo dis, pois eles pensan que teñen algún tipo de refutación, cando que non se dan conta é que precisamente as mulleres o que están facendo é seguir culturizándose, ganeando cultura, avanzando personalmente, mentre os homes siguen dicindo non, o problema delas que non é noso, e se siguen quedando aquí, e de aí o aumento pois de esa soledade, vale? De esa soledade non deseada por parte dos homes, que o que teñen que facer é empezar pois a educarse, a facer caso ao que as mulleres din. O que non pode ser pois é que as mulleres sigan falando e non se tomen en serio o que din como se viviramos na sociedade patriarcal de hai
non tantos anos, vale? Porque ao final as mulleres poden votar dende hai 100 aquí en España. Por lo tanto, seguimos. Pois eu teño outra pregunta. Que ha pasado para que as mulleres vexan a soltería unha opción á alza, vale? Isto explica quizás outra deriva, dende os incels ou machistas que se encargan de vender o feminismo como o mal do siglo, as campañas políticas en pudor falando das mulleres en fillos como amargadas solas con gatos, sen olvidar a mellor reacción de todas, o universo das Tradwives, para recordarnos que o noso lugar é o fogar. Todo para que non teñas diñeiro propio, porque xusto as previsións apuntan a que as mulleres solteiras son aquelas con máis recursos económicos, o factor de clase vai ser decisivo. Despois, moitas crecimos con tías solteiras que nos contaban aqueles tempos onde se dicía solterona, que de forma despectiva sempre estaba o chascarrillo de se era lesbiana ou se algo lle pasaba. E a muller solteira ao largo da historia tiña un estigma en épocas onde o matrimonio era unha obligación social para ser considerada unha muller decente. A soltería tiña un peligro de quedarse os marxens de se podía valerse por si mesma ou non era cuidada pola familia de orixe. Agora a soltería ou esa pausa entre as relacións sexuais non se sinten xa como un fracaso persoal por moito que diga a xente. Agora deixan un mensaxe claro: o meu valor non está condicionado pola miña relación cun home, senón por min mesma. É o mesmo que está esa verdade, hai outra máis, pero peor, que irán a por todas porque este sistema non lle vai permitir. Bueno, pois o que nos ven dicindo é que, como decía no vídeo anterior, este pensamento, vale, este alza dos gurús, pois que venden a masculinidade desa forma tan neandertal, é precisamente pois unha reacción do propio sistema, vale, para defenderse de todo este feminismo alza, vale, por ir intentando, pois dándonos a entender pois que o mundo non se sostén como se sostiña se as mulleres empezan a facer isto, pero as mulleres son propiamente dependientes dos seus actos, vale, e obviamente pois as consecuencias de que os homes se comporten como son, como se comporten, como se educaron a ser, pois son precisamente estas, vale? Que cada vez vai haber máis mulleres solteiras e vai haber moita máis soledade non desexada, vale? Polo tanto, hai que mirar o problema, e o problema é precisamente educación contra a violencia cultural, vale? Esa é a diferencia, ese é o problema principal da soledade non deseada. Eu creo que pouco máis, vale, hai que falar, porque creo que queda todo dito. Polo tanto, se nós nos vamos á soledade non deseada, que é a deseada, moitas veces a deseada ten como consecuencia, pois precisamente eso, vale, os comportamentos dos demais. Porque cando unha persoa está ben soa e decide estar soa porque é moito mellor que estar acompañada, eso quere dicir pois que hai un problema de educación, vale, porque unha persoa ao final nos podemos mirar que a cultura, vale, a cultura patriarcal, a cultura machista moitas veces nos incita a estar en grupo, en sociedade, no social, independientemente de que nos guste ou non nos guste, vale, de que estemos cómodos ou non estemos cómodos, porque vai haber alguén que se discriminado nese grupo, moitas veces pasa, vale, precisamente porque o respeto e a educación non está pois tan alterada, non está tan desarrollada como debería estar. E isto ten unha serie de consecuencias, pois que esta sensación de soledade que moitas veces sinten moitos homes, independentemente do grupo no que estén. Vaya, a maior índice de violencia que pode exercer pois unha persoa, pois obviamente menor índice de educación que pode ter. Isto simplemente podemos basalo porque o respeto é o que designa a maior índice de cultura, maior índice de respeto que vai ter hacia os demais, vale, que vai ter e que vai saber tratar cos demais. Por lo tanto, solución, vale, nos aquí non só presentamos o problema, non só investigamos sobre o propio problema, non só buscamos información, vídeos, aportamos diferentes opinións sobre o propio problema, senón que obviamente estamos dando unha alternativa
real, vale? Estamos dando, pois, unha solución. A solución, pois, involucrarse coa sociedade no seu conxunto, vale? Empezar a meterse, pois, pero non para quero dicir, non como alternativa á soledade, senón aprender na soledade, vale? Estando solo, aprender a estar solo, aprender pois a facer cousas independientemente de que estemos en parella ou non, porque moitas veces pois a tasa de suicidios pois ven por esa sensación, vale? Esa sensación de non saber que facer, de non saber a donde escapar, de sentirse só, de pensar que non hai solución, cando en realidade a sociedade necesita, vale? A eliminación, a loita contra a eliminación das violencias necesita de todos, necesita a todos, e precisamente a xente que está así, precisamente meterse neste tipo de colectivos que digo, que como decíamos, loita por uns principios, pois isto ten unha serie de consecuencias, que ti te vas a encontrar aí a xente moi boa, vale? Xente pois que non se os seus principios non están en venta, non fan isto por cartos, fan isto precisamente para que se faga xustiza, para que as cousas sean como teñen que ser e por encamiñar este camiño hacia onde ten que encamiñarse, vale? Isto é o importante, isto é o que hai que ter en conta. E eso é o que quero eu, pois que se mire, vale? Que esa é a salida. Pois empezar a mirar que pode ser e investigar, vale? Sempre buscar información, pensar por un mesmo, non é o final o estar solo, vale? O chegar a estar solo e todo isto non é non ter éxito, ou non ter muller, ou non ter parella, ou non ter amigos cos que relacionarte nese momento, pois non é o final, simplemente quere dicir pois que é un punto de aparte, hai que empezar a mirar pois que tipo de persona queremos ser, vale? Igual chegaste a esa situación, se chegou a esa situación por non saber moi ben quenes somos, como queremos dedicarnos a nosa vida, por ir un pouco de tumbo en tumbo, facendo caso que os demais dicían, sen ter en conta pois a nosa propia opinión, e empezar a traballar un poquinho máis a nosa propia opinión, ter un poquinho máis de ese iniciativa propia de cara a nós, vale? E por suposto, pois saber querernos a nós e saber apreciarnos, vale? O tipo de persoa que somos e o tipo de persoa que queremos ser. E precisamente saber hacia onde enfocarlo. Non podemos amar ou non podemos ter aprecio hacia nós mesmos se somos unhas persoas tan despreciables como poden ser aquelas que non só van elas as manifestacións contra a migración, contra das persoas racializadas, senón que levan os seus fillos, están esparcindo esa violencia cultural, vale? Ese tipo de xente non pode ter absolutamente ningún amor propio, e o que hai que ver é saber o pensamento propio, o que fai é saber identificar este tipo de cousas, vale? Bueno, vou dar por rematado o capítulo. De todas formas, algo que me está vindo moito a mente é que pois pode ser que nos capítulos especiais queden cousas sen saber enfocalo dunha forma na que se aborde del todo o problema, vale? No seu caso, pois podo facer capítulos ou segundas partes, vale? Como fixemos pois co tema do feminismo a semana pasada, ou como podemos facer pois co tema do cambio climático, aportando novas imágenes, ou podemos aportar nova información que fale pois da maneira de abordar, da maneira de facer todo ese tipo de cousas, vale? Por eso que se aparece máis información, se miro que quedou totalmente incompleta, pois obviamente facemos outro. Que pasa? Que tamén me apoio moito en canales que xa teñen unha experiencia e son profesionais desto, precisamente para explicarlo tamén, vale? Por eso o porqué de que aparecen vídeos, de que aparezcan que poñamos estos vídeos, vale? Obviamente, pois xa non só é o que digo eu, que é unha forma de poñer a miña filosofía en práctica, vale? A filosofía que eu desarrollo, as miñas ideas, como podedes ver, aquí traballamos, como fago no libro, traballa conceptos distintos sobre as propias palabras, vale? Redefinición de significados, vale, de tal. E eso é moi importante porque creamos un pensamento propio a través do noso pensamento, utilizando a ética, utilizando a eliminación das violencias, estas gafas, vale, con estas novas e innovadoras métodos de pensar e de visualizar o mundo, pois volvemos a replantexarnos conceptos tan básicos como a paz,
como a violencia, como a cultura e a educación, vale? Eliminando, por suposto, pois todo o que signifique violencia do propio significado da cultura e mantendo pois a gran importancia e ese gran poder que ten pois decir que alguén é culto, vale? Porque a alguén que veña pois a intentar citar non sei cantas fontes, pero que no seu método que intenta esparcir é todo violencia, non o vamos a meter en alguén culto, o vamos a meter en alguén que ten coñecemento, o coñecemento non implica sabiduría, pero que utiliza isto para a violencia. Por lo tanto, non é cultura. A cultura non fomenta a violencia, non fomenta todo isto, vale? Senón que se basa no respeto, e todo aquilo que se basa no respeto e a cultura pois forma parte da ideoloxía, e esa é unha forma pois de manter intacta de toda esta xente pois que intenta apropiarse deste término para poder así ter máis razón e poder así pois impoñer a súa normativa, vale? Por lo tanto, cando nos mantemos aislado o núcleo da cultura, o núcleo das cousas boas, vale? Do coñecemento, da educación, da intelixencia, aislado da xente que exerce violencia, de que falta o respeto, que son, pois, obviamente, cavernícolas que non son capaces de mirar a realidade, pois o que facemos é protexelo desta xente, vale? Protexer a cultura. Cando alguén sale e nos estamos culturizados, como propiamente dicimos, e sale na televisión intentando vender de cultura a violencia, alguén culto vai saber perfectamente que é un mentiroso, que obviamente o que está facendo pois non ten forma de ser. E iso creo, parece a mí que é unha das cousas máis importantes que debemos ter, vale? Repensar estes conceptos e obviamente pois botar fora todos aqueles que hayan mancillado o propio término de cultura, o propio término de intelixencia, todo isto, e deixándoos de lado, vale? E deixando entrar solo pois aquela xente que de verdade respete o que é a cultura, vale? O que é a cultura, o que é o mundo no que vivimos, e que obviamente non este facendo isto por interés propio para gañar máis cartos, nin que os cartos determinen o éxito que tiveche na vida, senón que precisamente valorar as persoas coas que vivimos, vale? Que o mundo é moito máis pois que todo isto que nos intentan vender todas esta xente que está nas cúpulas e nas esferas, e que nos pensamos que tiveron éxito cando en realidade o único que fixeron pois foi ser recompensados económicamente. Pero obviamente queda demostrado, sobre todo co que estamos mirando aquí, que o sistema económico non recompensa de por sí pois a todo o mundo as boas obras de por sí, senón que moitas veces tende a recompensar a todas aquelas persoas que fan que a roda do propio sistema económico siga xirando tal cual, sen molestar absolutamente nada, nem meterlle paus nas rodas, vale? Como poden ser ou empezar a facer un pouco de autocrítica deste sistema, vale? En vez de pois deixar que a cousa siga xirando, non hai que meterse en política, non hai que meterse en non sei que, separar a política da cultura, separar a política cando non é así, vale? E precisamente isto ten unha serie de problemas. Por lo tanto, cando nos culturizamos, cando nos si de verdade collemos cultura, cando nos si de verdade queremos facernos traballar na nosa propia intelixencia, pois ten unha serie de conductas que obviamente van da man do contrario, vale? Obviamente pois que ti acabes solo na soledade non desexada pois por un momento na túa vida non é o final, senón que simplemente é unha oportunidade para redirixila e axudar a toda a sociedade no seu conxunto, vale? Vas a topar, como digo eu, nese camiño de axudar a sociedade no seu conxunto, sen que haya cartos polo medio, vale? Obviamente, nos atopamos a xente, as mellores persoas dentro do que cabe, porque obviamente non teñen como se dice, non exercen violencia, senón que traballan por eliminala, vale? Non o fan por cartos, senón que o fan por vocación, vale? Simplemente por principios, por ética, porque sale así deles, vale? Isto non exime a calquera que obviamente exerza, traballe ou pertenza a este tipo de colectivos, e traballe pois tal, de exercer violencia, vale, de que tal, pero obviamente vai ser moito máis fácil atopar boas persoas, xente coa que consenies de verdad, que te acepte tal como sexa, que non este todo o tempo criticando os teus erros, senón todo o contrario, pois nese tipo de camiños.
vale? Precisamente por eso é polo que se recomenda moito máis, e recomendo eu, obviamente, poño a man no lume de que a xente que está sola padece soledade non deseada, empeza a traballar nestes conceptos que estamos falando aquí, empeza a redistribuir a súa soledade, empeza a redistribuir pois esa enerxía súa, esa forma de pensar, a súa forma de ser, en involucrarse coa sociedade no seu conxunto, e todo isto pois obviamente vai acabar por eliminar esa violencia que a soledade non deseada lle xenera, vale? Simplemente pois hai que ver a que colectivos pertencíamos, que colectivos nos critican, nos fan pensar que somos menos do que valemos, e todo isto, e cales van a apreciar a nosa involucración nestas loitas precisamente porque a nosa axuda sirve para moito, vale? Que ninguén che faga pensar, que ninguén nos faga pensar que non valemos para nada ou que simplemente somos uns fracasados, etcétera, etcétera, cando a nosa axuda, obviamente, o noso graniño de arena falle moi ben a moita xente, a moitas loitas, vale? Que fai falta pois tanta xente que se una a todo isto. Que pasa? Que hai que facer un cambio de chip, vale? Moitas veces, pois se hai algún machista que se queda solo e tal, pois el non vai pensar pois que é culpa dese modelo de pensamento, desa forma de pensar que tiña el, senón que vai pensar que a culpa vai ser dos demais, que a culpa vai ser das mulleres porque non aceptan, etcétera, etcétera, cando a realidade é que é el que ten esa mentalidade de seguir querendo exercer a violencia contra as mulleres e creer que as mulleres son unha propiedade dele, vale? Esa é a realidade e obviamente o que hai que facer é ese cambio de chip, vale? Saber a quen hai que escoitar e obviamente pois saber o que é cultura e o que é violencia e que hasta ahora non tiñas cultura, non tiñas coñecemento, o que espacías era violencia, non cultura, non inteligencia, non educabas, senón que violentabas, vale? De feito destrues inteligencia, destrues esto que é tan difícil de construir, vale? E nada, vamos a deixar por aquí, mañán noticias, vale? E nada, que pasedes un bo domingo, o que queda del, e que nada, nos vemos mañán, vale? Chao.